noites, alcalde aínda non, alcaldable de momento así, pero vamos a por a alcaldía da Valdeluga, Eu xa sí que estaba no Milladoiro hai 4 anos, xa naquel momento aínda manteño o título de ser o alcaldable da comarca máis xoven, algo do que presumo e levo con orgullo porque estou convencido de que a xuventude é pois algo fundamental e pois totalmente positivo que nos incorporemos á vida política e á xestión porque estamos pois sobradamente preparados e iso é o que acontece en Valdeluga comigo na miña persona e do equipo que me acompaña, que é un equipo de moi boa xente que está preparada para asumir o reto que nos vai a tocar a partir do 28 de maio. Estou plenamente convencido de que imos a gobernar Valdeluga, de que imos a ter a alcaldía de Valdeluga, porque as nosas veciñas e os nosos veciños así nos lo están facendo chegar xa neste momento. Valdeluga necesita desde xa un cambio, necesita un novo modelo de xestión, necesita novas formas de gobernar. Necesita afastarse dos intereses particulares, necesita ocuparse de solucionar os pequenos problemas da nosa xente, de afastarse deses grandes inventos e poñerse a traballar de verdade. Non queremos esperar nin un minuto máis, como digo sempre nestes últimos días, para levar o noso concello ao século XXI. Creo que son horas. Neso estou a traballar personalmente desde hai moito tempo. O equipo que teño ao meu carón así o está facendo, ca mesma ilusión, ou aínda se cabe con algo máis, e con moitísima máis responsabilidade, porque somos conscientes do que se nos vai a vir en riba, pois xa estamos a traballar por un Valdeluga mellor. Gracias a todos e a todos.